Bueno, pois continuamos en Tarde Piaches, estamos falando de fobias, de medos, de noxos, non? De como Ángeles e tamén Elena teñen eses medos e non sabemos aínda se superaron o medo a voar ou o medo a conducir. Pídolles dende casa que se queren compartir as súas fobias, chámenos, por favor, porque a xente normal temos fobias, pero tamén hai que decir que a xente famosa ten unhas fobias que eu, de verdade, David, isto é extrañísimo. Pois a verdade é que sí, Silvia, a ver, fobias, hai centos e centos de fobias ou milleiros de fobias. É que claro, igual o que a nós nos fai non nos esperta absolutamente nada, hai outras persoas as que lles xera náuseas, medo, auténtico pavor. Imos comezar con estes tres famosos. Imos comezar con Kendall Jenner, con Jaime Lorente e con Marcos Pereiro. Que terán en común estes tres famosos aparte dese espectacular tipazo que estamos vendo? Pois o que teñen en común é a tripofobia. Aí estamos vendo en que consiste a tripofobia, que é o asco moi intenso a patróns repetitivos de buratiños moi pequenos. Parece ser que o cerebro asocia pois estes patróns con enfermidades da pel, con parásitos ou alimentos en descomposición. Así que, aí saben, unha fobia máis. Imos cos seguintes tres famosos, aí os teñen, que son, a ver, imos alá. Tatatachan, Ibai Llanos, Madonna e Uma Thurman. A fobia que teñen eles tres, seguro que moitos da casa sí que se sinten máis identificados, é a claustrofobia, que é ese medo, ese pánico a espazos pequenos. As persoas temen quedar sen aire, non poder moverse ou incluso quedar atrapados. É unha fobia que penso que está bastante estendida e seguro que todos coñecemos alguén que a padece. Imos aló cos seguintes tres famosos. Aí os temos. Non, esta vez son dous, son Daniel Radcliffe, o actor de Harry Potter, e Johnny Depp, que padecen, quizáis, a primeira fobia realmente estrana das que lles traio, que é a coulrofobia. Isto xa, para pronuncialo, xa hai que lela antes unhas cantas veces, que é ese medo aos payasos. É un medo que tanto poden presentar os niños pequeniños como os adultos. Ainda que a priori os payasos están pensados pois para facer rir a xente e para entreter, pois claro, resulta que o seu comportamento impredecible pois pode non espertarlle moitos sorrisos pois a xente que padece esta coulrofobia. Imos coas seguintes tres personalidades famosas, aí están. E é que Selena Gómez e Lidia Lozano pois comparten a fobia que tamén tiña o actor Matthew Perry, que é o medo á sangue, a hematofobia. Increíble, tanto a deles como a dos demais, a vela. E isto pode compartilo pois, con outras fobias pois, tamén do sector sanitario. Está a tripanofobia, que é o medo ás agullas, e o medo ao dentista, que seguramente alguén dos que nos está vendo tamén se sinte identificado, é a dentofobia. A mí moita gracia non me fai, pero, a ver, medo tampouco. Intento relaxarme e listo. E imos cos seguintes tres famosos que diredes vos na casa. E que terán en común Isabel Pantoja, Katy Perry e Harry Styles? Pois a nictofobia, que é esa necesidade de ter unha luz prendida pola noite. Só é relacionarse pois, o surximento desta fobia pois coa infancia. Imos cos seguintes famosos, que están, esta vez son dúas, e temos a Adele e a Scarlett Johansson. E que comparten? Pois comparten o medo aos animais, que se chama zoofobia. E aquí podese dividir en medo aos paxaros, como están vendo, que é a ornitofobia, que pode desencadearse ante o simple bater das ás. Despois tamén o medo ás arañas, que era un medo que eu tiña e que máxicamente, afortunadamente, desapareceume da noite para mañá, non sei por qué. E despois temos o medo aos cans, que sería a cinofobia. Aquí mandolle un forte bico a miña nai, que sempre que imos de ruta por aí, eu penso que algo de cinofobia ten. Pero intento tranquilizala porque ir por Galicia que non haxa un can é realmente complicado. E agora imos con outras fobias un tanto raras e un tanto complexas incluso de pronunciar. Medo aos botóns, compunofobia. O medo á cor amarela, xantofobia. O medo a vomitar, emetofobia, que falábamos antes, de Ana Peleteiro, e o medo á madeira, xilofobia. Tamén existe o medo ao océano ou á inmensidade do mar, que é a talasofobia. E agora, gustaríame pedir, por favor, un redoble de tambores, porque hai unha fobia que estiven intentando memorizar o nome, e que non é precisamente fácil de pronunciar, que é hipopotomostrosesquipedalofobia. Aí estamos, que é o medo, é a fobia
as palabras longas, que tamén digo eu, o ámbito sanitario o que podería facer sería, xa que teñen medo as palabras longas, pois poñerlle fobia. Fobia ou refobia ou algo máis corto para xente que padece isto. E nada, e rematamos cunha famosa, cunha personalidade famosa, como é Carlota Corredera, que nos deixa un vídeo pois falándonos da súa claustrofobia. Que tal, como estades, compañeiras e amigas de Tarde Piaches? Pásome por aquí porque quería contarvos o que pásame cando estou nun sitio no que penso que vou quedar encerrada. Teño moitísima claustrofobia. Penso que teño claustrofobia a razón, non? Que a miña cabeza ten pensado que é a orixe deste problema, desta fobia, porque eu nacín co cordón umbilical enrollado no colo, con moitísimas voltas, entón pasei case 2 días para nacer, e penso que aí comezou todo, non? Seguramente estaría aí dentro da miña nai desexando sair e non saía, estaba agobiada, ese agobio, non? Ese agobio permanece na miña vida e ten, pois, algunhas limitacións, non? Como é subir un ascensor, como é a veces viaxar en avións, non sempre, pero sí, e logo teño moitísimo medo de quedarme encerrada nun baño ou nun sitio non que non poda sair. Así que, nada, eu vou a terapia dende hai bastante tempo e penso que cada vez estou mellor, máis relaxada, teño máis ferramentas para afrontar esas situacións cando o corazón parece que vais a sair do peito, pero dame moita rabia porque ademais penso que tamén ten algo que ver a miña nai, que tamén ten moita claustrofobia, sempre lembro moi agobiada nos lugares pequenos, nos lugares pois eso, donde podes quedarte encerrado, onde tes medo, ¿no? A quedarte encerrado. E nada, que animo a toda a xente que teña este problema a que tamén tente de tratalo e de contalo e de contar con axuda profesional. Mandos moitos bicos. Pois é que é un ser humano e as fobias, como a claustrofobia que padece Carlota, pois a padece moitísima xente. Eu, por exemplo, estar agochada nunha cova metida, eu de espelóloga, e evidentemente non podería. Non sei se a persoa que está agora para entrar en Tarde de Piaches, hola, moi boas tardes, padece algunha destas fobias? Hola, boas tardes. Con quen falo? Hola, Silvia, chámome Marcos. Marcos, e ti que fobia tes? Bueno, eu estaba vendo o programa e, non dudei en chamar porque esta semana foi un pouco dura para min. Resulta que me detectaron un problemiña na gorxa e, claro, fixaron as pruebas oportunas e teñeme que dar radioterapia. Isto consiste en varias sesións para poder facerme o tratamento. Pois fixéronme unha máscara que me cubre que é toda a cara e parte do ombreiro. E isto vai fixada, esa máscara vai fixada a camilla onde este, ou, a tumbona. Cada vez que me apretan eso contra a camilla, xa levanto a man, perdonade se non emociono, vale? Pero xa levanto a man. Ai, Marcos. E son incapaz de facelo en 2 segundos. Xa teñeme que sacar a máscara e ainda non me poden saber o tratamento que me poden dar e teño que facer eso a mellor unhas 30 ou 30 tantas veces para poder salir, para que eso en teoría se me cure, vale? Pero é unha cousa tan que con tranquilizantes xa levo 3 veces indo a probar e non podes. Volveré esta semana e son incapaz, empezame un dor no peito. Ver a máscara e ver unha kriptonita. Dache claustrofobia, dache esa impresión de estar inmóvil. Alfonso, isto ocorre tamén con as máquinas dos tags e das resonancias que son ás veces pois tan estreitas que pode facer? Perdoa que te interrumpa, pero... Sí, Marcos? Eu fixen resonancias e non é o mesmo. Nunca tuve ese sentimento, entré máis ou menos relaxado, pensando en outras cousas, tal. Que pasa? Que isto teño que meterme
unha máscara onde teño que ter os ollos cerrados, a boca teño como unha venda, unha gasa, e a nariz, inda que respiro, parece que respiro moi pouquiño, entonces noto unha sensación de afogamento que é superior a min, Agobio. Nada, e non aguanto nin 10 segundos, e teño que facer eso durante a mellor 30 sesións e uns 15 minutos, e non teño ninguna ferramenta onde poder agarrarme para superalo, ou que alguén me diga algo, ou algún consello, por favor. Marcos, estamos contigo, vale? Estamos contigo e, ademais, moitas persoas estarán a pasar o mesmo que a ti, co cual é moi bonito que abras o teu sentir, porque isto non é unha opción, isto tes que facelo. Quero, pero teño ese muro, esa traba que non dou avanzado, e quero, non podo. Alfonso, Natalia como psicóloga e Alfonso tamén, que lle diríais a Marcos? Que vaya un... Obviamente, a su nivel de ansiedad se le suma la necesidad del tratamiento, ¿no? Claro. Entonces, él además está anticipando cada vez que se va a volver a exponer que se va a sentir igual que en el tratamiento anterior, lo cual hace que ya vaya condicionado y que ya vaya con un nivel de ansiedad muy alto, con un nivel muy alto de cortisol. Entonces, hay que trabajar previo a su exposición y luego durante la exposición. Hay técnicas para bajar la ansiedad y para gestionar todo lo que es la respiración y la subida del cortisol. Seguro que... Marcos, ¿estás a recibir este tipo de terapia con un profesional? No, de momento no, porque empecé a poder probar esa máscara a semana pasada, fun 2 veces, esta semana volveré a ir a médica, tendré unha conversación con ela, e, bueno, ainda non sei nada, pero, bueno, hoxe vimos a vos falar do tema, quixen, digo, bueno, se me dan unha pequena arena ou algo que me pode axudar, pois eu encantado, porque para mí é sin vivir esta situación. ¿Sabes? Marcos, de verdade que trasladamos esta inquedanza túa aquí, graciñas de verdade por participar en Tarde Piaches, pois evidentemente ten que poñerse en maus dun especialista, porque é un tratamento que ten que recibir, non, Natalia? Sí, evidentemente, porque moitas veces as fobias aparecen por traumas tamén. Claro. Entón, eu lle preguntaría a esta persoa, non? Sí, como especialista. outras persoas, Claro. non? Que donde viviu esa sensación que vive coa máscara antes dese momento. Porque a mellor é algo que non resolveu noutro sitio, non ten que ver solo coa máscara. Coa máscara. É unha sensación que a mellor xurde da infancia ou do que sexa, de outro sitio. Algo que non resolveu é a máscara, levanta ese medo. Claro. E que di o noso público? A ver, ese público de Lugo que hoxe nos acompaña con esta maravillosa fiestra de Ribadeo que temos aquí, máis non podemos ser de Lugo hoxe. Laura, teñen fobias? Tía Maseu falábamos antes de que hai fobias de todo tipo, os pés, os ombligos, Sí. Increíble. Sí. Eu teño tamén unha fobia, pero son un pouco máis clásica, e é que a teño os ratos. É unha cousa, esos rabos, es que non puedo. Cando era pequena me caía un dente, por medo a que viñera o ratonciño Pérez, poñía o dente debaixo da almohada de meus pais, para que non me viñara a mí, que isto é verídico, que se ríen, pero isto é verídico. Non lo soporto. Eu estuve preguntando entre o noso público e todos coinciden en unha fobia, que é poñer un día, no fin de semana, a Televisión de Galicia que non estemos nós no Tarde Piaches. Se poñen nerviosos, empezan con repelús, estaban que lle dixen tranquilos, non pasa nada, ten solución. Hoxe vamos a vivir unha cousa histórica, porque indagando, aquí á miña dereita teño a Elena, e ten fobia, isto é moi fuerte. A ver, que o diga Elena. Que o diga Elena. Isto é moi fuerte. A ver. Elena, pídoche perdón. A ver. Boas tardes, contalle a todo. A Boas ver. tardes. Ainda que pareza raro, estou aquí e son consciente de que estou sendo forte porque teño bastante pánico escénico en xeral. Teñe medo a falar en directo. Non. En directo non, en público. Directo. Sí, bueno. Como levas? Levalo ben. Estou como un flan, pero bueno. Está temblando, Pero está superando os seus medos. É que o medo A ver. escénico é un medo tamén que non é... peligroso, e a É cámara moi adiante, habitual, un é moi ton. habitual entre a xente. Algún do público ten fobia a algo máis? Sí. Sí? A ver.
Mira, non queren dicilo, pero Que o ten. diga hoxe o que cale para sempre. Sí, mira, Luís díxome que lle ten fobia a muller de atrás era a súa muller. Queres decir agora algo, Luís? No, por favor. Hai fobias de verdad, isto é serio. Vou contigo porque ti falamos. Contanos a túa fobia. Boas tardes, como te chamas? Hola, Raquel. Raquel, tranquila. Bueno, eu principalmente a auga, pero en grandes cantidades, o sea, A auga. Ríos, mares, o sea, iso das profundidades a min dame un repelús. Non ver o que hai debaixo. Non ver o que hai Claro, debaixo. claro. É só o de pensar que non podo respirar e que non podo salir a flote, o sea, eso xa... O descoñecemento. E a sensación de agobio. E ten outra fobia, además, contame a túa outra fobia que tiñas. Pero eso Dime, no, que é interesante, No, de que me verdad. preguntaba, entonces digolle, mire, non sei, algo que me dá, non sei, creo que non é unha fobia, polo que acabo de escoitar os expertos, pero que dá un repeluso, un medo, pois, o ver en reportaxes, no meu caso non o vin de momento, non o vou a ver, é dicir, como unhos bichos, uns gusanos, están comendo a un ser, E non o sea, podes sexa velo. un ser humano ou ser E non un podes. animal. Raquel, imaginas O ese sea, momento? Dame un repelús que, bueno, que me paraliza. E o leva mal. E Fíxate, que lle dicíades por aquí? Pois nada, que cando eso, pois que a incineren. Dicíanlle ten fácil solución, que che incineren e xa non, pero vai máis alá, ela vai xa non é solo ela, Os vermes. en todos Bueno, os aspectos. De supoñelo. O que está claro, e ten moita razón o público, porque todos temos algunha fobia, algún medo, algún noxo tamén, pero o que está claro é que se coñecemos, Alfonso, como transcurren as cousas e como funcionan, ás veces esas terapias son as que funcionan. É dicir, no caso de Elena, superou o medo a voar porque lle explicaron como funcionaba o avión. É certo? Se combinó cómo funcionaba un avión y se engranó con cómo gestionaba su ansiedad. Aí está. Y una vez que tienes esos dos aspectos bien cerrados es cuando te puedes exponer a un avión o a un vuelo. Claro. Por eso es el plus, ¿no?, de ser psicólogo y además poder llevarte a un avión y poder explicarte todo lo que está ocurriendo con detalle en cada momento. Superaches o medo ao conducir. Sí. Ángeles. Tardei, que foron entre unha cousa e outra, foi casi un ano Fíxate. de terapia, porque era poñerme no volante e empezaba a temblar, Pero a paga a faltarme pena. auga. Sí. A mí me faltaba o aire, me faltaba un agobio, eu empezaba a sudar. Pero, bueno, afortunadamente, si conseguín, ¿no? E si vale a pena, claro. Pero, bueno, eu sempre digo que hai que poñerse tamén en más de profesionales, que te axudan moito, que poidas dar con un bon. Con un bo profesional. Que non todos valen, Non, todos bueno, valen. eso sempre pasa. Pero afortunadamente a experiencia é moi boa. Volviches a coller o coche? Sí, collín o coche, pouquinho a pouco. Conduces? Sí, teño. Lembras esa primeira vez de voltar a conducir? Ui, xe recordo. Con quen ibas no coche? Sola. Sola? Sola. Por riba sola? Por riba sola. Iba a decir, manda, pero voume calar. Pero sí. De verdade? Sí. O collín ali donde estaba por Odeón, ali na Gándara, que son Ferrol, pero na Gándara, bueno, hai unha reta, son unhas retas bastante grandes, e collín o coche e o fun sola. E ti, Elena, lembras o primeiro bo despois de superalo? Fomos a Menorca. E que sentiches? Unha felicidade tan grande. Ai, que ben, o antes e o despois, caramba. Sí, é que é unha sensación de superación, de poder facer cousas que non podía facer, incluso a primeira vez que vou soa, que é eso, é outro paso, porque a veces tampouco dices, bueno, e encima soa, bueno, pois agora vou... Recordo que foi un voo de Santiago a Barcelona, que íbamos incluso vendo a costa, ou mirando pola ventanilla. E disfrutando. Sí, e choraba, digo... Bueno, graciñas, de verdade, polo voso testemunio. Eu remataría agora con un consello dos profesionais, porque sempre paga a pena escoitar aos grandes profesionais. Natalia, as fobias supéranse? Sí, supéranse. Ese sería un consello para toda a xente que agora está vendo
Totalmente. o programa. Porque as fobias xeneran moitísimo sufrimento para a xente que as sufre, non? Que as vive día a día. E sobre todo para aquela xente que está limitada ao redor da fobia, non pode salir, evita situacións. As fobias poden superarse, porque o medo acaba sendo adaptativo. Medo temos todos. Claro. O tema é non ter ese medo que te limita a vida, eso se supera. E sempre, Alfonso, nas maus dun profesional. Siempre. Hay que tener en cuenta que te encuentras mucho contenido por ahí suelto y lo vas picoteando y piensas que eso va a ser suficiente, pero al final es como los ingredientes de una receta. No solamente hay que saber los ingredientes, sino que además hay que saber cocinarla, hay que saber la medida de cada uno de ellos. Jo, moitísimas grazas, de verdade. Dime, Elena. Un mismo Ángeles, perdón. te sientes muy orgulloso de ti mismo. Home, por suposto. Te sientes orgullosísimo, o sea, ¡puf! Madre mía, o conseguino. E ademais podes decir, e agora que me regalen un bo coche, porque merezo. ¿No? Claro que sí, claro que sí. Elena ao Caribe, caramba. Ao Caribe. Bueno, graciñas de verdade aos catro por estar nesta tarde connosco contando, pois, os